A moción presentada polos nacionalistas foi aprobada en febreiro, cando o Servizo de Prevención e Asistencia ás Drogodependencias levaba xa 13 meses sen traballadora social. Hoxe, superados os 2 anos, sen o cadro de persoal ao completo, dende o BNG volven instar o Goberno a cumprir coa lei e dotar dos profesionais exixidos a este servizo. As leis de servicios sociosanitarios falan de que este tipo de servizos teñen que ter unha traballadora social, unha médico, neste caso unha psiquiatra, e unha psicóloga. Cumprimos xa, porque naquele momento eran 13 meses, pero agora xa son 26 meses sen que este servizo xa teña as disquisicións que marcan a lei, non? Polo tanto, bueno, pois queremos facer unha denuncia polo que consideramos que se ten que suplir xa. Denuncian ademais os nacionalistas que a unidade non conta cun servizo de atención telefónica centralizado, situación que se veu agravada durante o confinamento, cando moitos usuarios tiveron dificultades para recibir asistencia ou non poder contactar co servizo. É unha unidade, ademais, que nesta situación de pandemia continúa sen ter, como pedíamos naqueles acordos aprobados polo Pleno de Noia, que tivera un servizo de atención telefónica centralizado, cousa que aínda non ten. Que significa isto? Significa que cando, sobre todo nesta situación de pandemia, na que ás veces custa moito a mobilidade entre concellos, non se poden achegar os usuarios ao sitio, moitas das chamadas pérdense e a xente descarga a rabia de non poderse comunicar cos traballadores, porque hai un teléfono, o teléfono central, que non hai ninguén para atender e non hai ningún método para que esas chamadas poidan chegar aos diferentes despachos dos diferentes traballadores. Segundo o voceiro nacionalista, o Goberno contestou a súa demanda por escrito, responsabilizando a situación derivada da pandemia das dificultades para normalizar o servizo, algo que dende o BNG cualifican de excusa, xa que entenden que agora máis que nunca é necesario prestar asistencia aos colectivos máis vulnerables.